O Teatro Coliseo Noela foi o lugar escollido de xeito excepcional para celebrar este pleno extraordinario de homenaxe a Caetano Horta, un dos deportistas locais máis laureados. Dábase así resposta a un acordo plenario unánime dos grupos da corporación, a raíz dunha proposta do Grupo Socialista, á que non dubidaron en sumarse o resto de formacións. Dende hoxe vas a ser un embaixador do deporte noiés, un referente para os nenos e as nenas, un representante dos valores do deporte, da perseverancia, do esforzo e, sobre todo, da honestidade. Dar os parabéns, como non, á súa familia, aos seus pais, por telo tamén acompañado e por ter feito posible axudalo a chegar a donde está agora. Parabéns a ti, Caetano, parabéns por todo o que tes conseguido e por todo o que vas conseguir. É un reconocemento que che fai o pobo, con todo o que eso significa. O pobo de Noia é o que che fai ese recoñecemento e é un acto importante de responsabilidade, porque a partir de agora o teu nome está ligado ao nome do Concello de Noia. E como xa se fixo e se dixo aquí en algunha intervención, eres un embaixador deste pobo. Sé xeneroso con el como el está sendo contigo. Eu acordo de verche, pois, correr pola Barquiño, polo Alvargos, pola Barca alí polo Manduca tamén. E verche hoxe aquí, pois, éncheme de satisfacción e de orgullo, solo que seas un veciño meu. Van a ser as túas segundas Olimpiadas, vas a disfrutalas moito máis, eu creo, vas a ter a todo un pobo, a toda unha rexión e a todo un país empuxando. Imos a ter a oportunidade de velo participar novamente nestas Olimpiadas de París. Logo dos seus éxitos en Tokio, estamos seguros que seguirá dándonos satisfacción e levando ben alto e deixando ben alto o pabellón e o nome de Noia en todo o mundo. Durante o acto, o alcalde Santiago Freire procedeu tamén á entrega da medalla de ouro do Concello, a primeira que se lle outorga a un deportista. Na súa intervención, o mozo non se esqueceu de ninguén, con agradecementos emotivos á familia, amigos, membros do seu club, fisios e patrocinadores, por acompañalo nestes anos, deixando unha mensaxe clara. Un placer que me deixarades entrar durante uns minutos nas vosas cabezas e poder explicarvos así a miña historia. Queda pouco para París, exactamente 2 meses dende hoxe, 27 de maio, ata a inauguración dos Xogos, e anímovos a todos a que andedes moi atentos a este pequeno prazo de tempo ata a final do día 2 de agosto. Porque sí, xa podedes ir apuntando, o 2 de agosto ás 12 de mañá será un antes e un despois na miña vida e tamén na vida de Noia. Será a primeira medalla olímpica para todos nós. Moitas gracias. Foi un máis que merecido recoñecemento dunha vila a un humilde rapaz que puido ver cumprido un soño.